sorpresas, non, estas comparecencias. Nos onte, por segunda vez na última semana, emplazábamos ao presidente da Xunta a matizar e desculparse polas desafortunadísimas declaracións que fixera en Madrid, nas que banalizaba o alcance deste problema, dicindo que por un ou dous pacientes, que non son pacientes, son mortos, non son dous, que son 8, non se podían tirar conclusións políticas sobre o alcance das políticas de recortes ou sobre como na xestión do asunto de PIC se primaron os criterios economicistas, se primaron criterios orzamentarios sobre os criterios humanitarios. Lamentablemente non o fixo. E se non o fixo, quer decir que se ratifica non só no contido, senón no tenor e no ton da súa intervención en Madrid. A nos, isto parecenos francamente inadmisible. Para nos insistir en provocar sufrimento, insistir en afondar na dor que sentimos as persoas que vivimos de perto esas mortes, as persoas que asistimos impotentes a ver como morría xente a noso redor, mentre se prestaban oídos sordos a nosas denuncias, a nosas peticións, ao noso clamor, que era o clamor de persoas que nos veíamos na mesma situación e que nos veíamos abocados a poder ter que pasar polo mesmo tragoso. Unha vez que o presidente desbotou esa oportunidade, temos que decir que as súas palabras en Madrid foron propias de un canalla político. Onte dixen que se hoxe o presidente matizaba e desculpaba o ton que utilizou e as expresións que verteu, esta plataforma estaba disposta a aceptar as súas desculpas. Esas desculpas non foron ofrecidas. Por tanto, só nos quedan calificadas. Por outra parte, hoxe, por fin, conseguimos que o presidente matizase un dato que viñamos reiteradamente pedindo que se matizase. Estiveron falándonos non unha, nin dúas, nin tres, nin cinco veces, repetindo como un mantra a cifra de 1.153 tratamentos que pasaron por esa subcomisión. Nos sempre dixemos que era unha cifra engañosa, porque é unha cifra acumulada desde o ano 2012 e que non reflectía aquilo sobre o que nos estamos discutindo, é dicir, sobre o número de tratamentos antivirais de acción directa, por tanto, dos que existen a partir de xaneiro de 2014 e non antes, que realmente se veran e se retiraran. O seu presidente aclarounos que o número total, que consulta a nota, é de 339 no ano 2014 e 374, esta cifra xa coñecíamos, no primeiro trimestre de 2015, é dicir, xusto no trimestre anterior a entrada en vigor do Plan Estratégico Nacional. Isto é unha cifra de 713. É chamativo que deses 713, 374 se produciron no primeiro trimestre de 2015. Curiosamente, despois de que se puseran en marcha a movilización dos doentes a través da plataforma e coincidindo co período álxido da nosa loita e da nosa reivindicación que culminou na conquista dese plan estratégico. Por tanto, a xenerosidade é simplemente a resposta á presión social e política que exercemos os pacientes en ese período. Insisto, presidente, en darnos unha cifra que
que ten que explicarnos, porque tal e como explica, nos seguimos dicindo e seguiremos dicindo públicamente que é radicalmente falsa. Os 75 millóns dos que falaban, hoxe incrementáronse hasta 130 millóns. Os millóns, o presidente medranlle en 24 horas. Onte eran 75 millóns de intervención do conselleiro e hoxe son 130 millóns de intervención do presidente o que destinaron, segundo eles, a estes novos tratamentos para pacientes de hepatite C. E ao mesmo tempo o presidente di hoxe que o número total de tratados, insisto, acumulando os que se incorporan pola vía da implantación do plan estratégico e acumulando non só os de 2015, senón tamén os do primeiro trimestre de 2016, que sigue en vigor, obviamente, o plan estratégico, non chega a 3.000. 130 millóns entre 3.000 dan unha cifra asombrosa para uns tratamentos que costan 13.000 euros. É unha cifra asombrosa. Se o que quer dicir é que en tratar enfermos de hepatite durante todo o período acumulado desde 2012 se gastaron 130 millóns de euros, cómprollo. Pero non é en fármacos, nin é nos novos fármacos. Esa cifra, para ser certa, ten que incluir os trasplantes hepáticos provocados por hepatite C, as hospitalizacións por descompensación provocadas por hepatite C, as intervencións de contención que se fan en pacientes con carcinoma hepático mentre están a espera de ser trasplantados. E entonces, sí é posible que se gastaran eses cartos, no tratamento de hepatite C. Entender o tratamento como un todo global. Pero non é unha cantidade que se derive da introducción dos novos fármacos, porque moitos deses gastos xa existían antes. Entón, o que nos ten que aclarar é, desde xaneiro de 2014 ata o presente, cal é a cifra real investida en fármacos de acción directa contra hepatite C. Esa é a cifra que nos importa. Porque o demais é manexar as cifras de xeito que unha cifra que é real se transmite de tal xeito que todos entendemos unha cousa diferente de que realmente reflicte esa cifra. Por último, eu deduzo as palabras do presidente e especialmente do mitin electoral no que convertiu a súa segunda dúplica, que a fiscal que leva este caso, a fiscal que investigou durante 9 meses, a fiscal que presenta unha denuncia, vou dar un dato que ata agora non se desvelou, que presenta unha denuncia visada polo fiscal superior de Galicia. Esa señora parece ser que se vai presentar ás eleccións como alternativa ao señor Núñez Feijóo. Ou iso que se deduce da súa intervención de hoxe, xa que todo o que se lle imputa a estes dos altos cargos da Xunta e da Administración Sanitaria da Xunta, pois só ten un fin electoral. E o xuiz instructor do xulgado de instrucción número 3 de Santiago de Compostela parece ser que imputa unha cousa que non ten ninguna relevancia, segundo o señor presidente da Xunta. Só está imputando de entrada e a resultas do que resulta da investigación a dúas persoas, cargos da Administración Sanitaria, por prevaricación administrativa. É dicir, por un delito contra os intereses das persoas e da propia administración pública. Moi sorprendentemente, acaba de personarse nas dilixencias o asesor xurídico do Sergas para exercer a defensa destas dúas persoas. É dicir, nunha nova decisión política, o Sergas
asume a defensa de dúas persoas que están formalmente sendo investigadas polo xuiz pola comisión de, como mínimo, delitos contra os delitos das persoas no desempeño do seu cargo e contra os intereses da administración sanitaria que xestionaban. Deberían explicarlo. Gracias. Sí, hoxe vou a salón. Gravamos a 7. Se me trasder, non? Supoño, no inicio do Viauve. Pois, si gravamos a 7. A ver que a ver por onde sai Aurelio Centeno. Hombre, despois do de onte será un debate quente. Evidentemente, que es ese amistoso despois do que pasou. La suya y Romeo por